Ben, imos a ver como crear contido na nosa páxina web. Primeiro temos que estar dentro, identificados co noso usuario, e vimos aquí a pestaña esta de crear contido, que nos aparecerá os diferentes contidos que podemos crear. O máis usado vai ser o de página de web. Prememos nela. O primeiro que temos que facer é darlle título á páxina que imos a crear. E publicar esta nova nun dos lugares para onde estamos autorizados. Neste caso só estamos autorizados para o bloque Obradoiro e para o bloque Departamentos. Vamos a publicar, por exemplo, no bloque Obradoiro, dentro do Obradoiro, en primer ciclo. E podemos publicar ao mesmo tempo tamén en primer ciclo, pois, no de Departamentos. Serían estes bloques que están aquí abaixo, como podedes ver, Departamentos e Obradoiro. Bueno, só nos falta editar o texto con este procesador que temos. O menú que teremos arriba é un menú de software libre, e o Timi que aparece no diferente na web 2.0, pois en moitos dos sitios onde nos permiten editar. Escribimos o texto que queiramos. Vale. Este texto, pois podemos editar igual que facemos con cualquiera dos procesadores o LibreOffice, podemos poner en negrilla, podemos aumentar o tamaño das palabras, podemos cambiar de cor. Vale. Neste menú, se pasamos por riba delo o punteiro, nos dice cada unha destas opcións que os que nos fan. Alguna delas vamos a ver máis adiante. Agora nos vamos a quedar solo coas de editar, as básicas. Negrilla, cursiva e subliñar para justificar a fonte que queredes usar e o tamaño. Con isto xa nos quedaría creado o texto da nosa nova. Só nos quedaría guardar e comprobar que fixemos ben o texto que puxemos, así é como aparecería a todos os usuarios da nosa web.